Ola! Hoxe imos construir unha catapulta. Necesitaremos 8 depresores, 3 gomas, un tapón, pistola de silicona e algún obxeto para lanzar. O primeiro que debemos facer é unir 6 depresores e suxeitalos por un extremo cunha goma. A continuación, introducimos un depresor no resto de depresores unidos, concretamente por debaixo do primeiro deles. Aproveitamos agora para poñer tamén outra goma no outro extremo dos 6 depresores unidos. Logo, poñemos o último depresor unido ao anterior e poñemos unha goma para que queden ben xuntiños. Por último, pegamos con silicona o tapón no extremo do último depresor e xa temos a nosa catapulta feita. Agora, proba a ver como funciona.